Olivia organiza unha festa do té. Xa hai máis tortas en marcha. Ocho. Oh, Saúde. saúde! Guai! Ocho. Guai, dobre! Atopaste ben, mamá? Oi, estás un pouco pálida. Por que non sentas e descansas un chisco? Estou ben. Ademais, teño traballo que facer. As festas non se organizan soas. Podo axudar. Podo ser a túa asistente. É unha idea xeneal, Pitiña. Agora, é a miña asistente planificadora de festas. Eu tamén quero axudar. Teño que acabar de organizar a festa de aniversario de Otto e Óscar da semana próxima. Nena, penso que é mellor que descanses. Ai, sí, parece que apañei unha catarreira. Levo eu a William ao parque. Olivia, é moi importante que mamá descanse. Así que quedas ti ao cargo. Non te preocupes. Todo está baixo control. Agora non quero que fagas nada. Xa non tes que organizar festa ningunha esta semana. Eu son a túa asistente planificadora de festas. E como a miña asistente planificadora de festas, podes facerme un favor enorme. Atendo o teléfono de traballo e anota a mensaxe. Está feito, mamá. Podemos chamar a África. Ian, este non é un teléfono para chamar a África. É o teléfono especial de mamá do traballo. ¡Oh! Está soando. Despacho de mamá, fala a súa asistente planificadora de festas. Olivia, non si? O meu club de campo para señoritas ten unha festa do té programada para esta tarde, pero necesitamos unha pouca axuda. Poderíades organizar por min a festa para hoxe? Por suposto. Un momento, por favor. Mamá, hai unha urxencia cunha festa. Mamá. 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 Ti descansa. Encárgome eu de todo. Non se preocupe, señora Berkshire. Vemos amañá a mellor festa do té. Oh, iso soa verdadeiramente genial, grazas. Como vas a organizar unha festa do té sen mamá? Francine, necesítote para facer unha festa do té. Alguén dixo festa do té? Sí, con emparedados refinados e té. Oh, e pódense servir en cuncas de té bonitas, en teteiras bonitas con pratos bonitos. Espero que o que mamá ten sexa bonito. ¡Oh! Imos necesitar estes panos de mesa lindos. E este prato bonito. E con seguridade necesitamos algo disto, e disto, e disto. Vela aquí todo o que necesitamos para unha festa do té xeitosa. Hagas a comida, claro. Ai, a comida. Seguro que a mamá lle encanta isto. Volvo agora mesmiño. Francine, quedas ao cargo. Vale, imos practicar o servizo do té. Eu son a convidada. Ian, ti estás ao cargo. ¡Oh! Mamá, traioche un pouco té e un emparedado refinado. E Francine, Ian e eu organizamos unha festa do té para o club de campo de señoras. Mamá. Que ben. Hola, organizamos festas. Ola, son a mamá de Óscar e Otto. Sobre a súa festa queremos o castelo hinchable e piratas. Nenos, pode ser. Sí, piratas. Sí, e moreas de piratas. Oh, non veñas sen piratas. Con quen falabas? Unha señora chamou para engadir algo ao seu encargo. Agora ela quere un castelo hinchable e piratas. Piratas? Piratas nunha festa do té? Como podería funcionar? Sí, como podería funcionar? Imagino que... Podo servirlle un pouco té, señorita? ¡Qué delicia! Eu si son can de velo. Non?
Só necesita unha cousiña. E agora o que necesitamos son piratas. Guai! Arr! Vento nas velas! Pica. Temos que marchar ou chegaremos tarde. Tarde aquí. Este é o lugar. Está genial, papá. E ti tamén, William. Ui, o piratiña necesita cueiro novo. Arr. Volvo axiña. Moi ben. Que empeza a festa. Estes emparedados están moi bons, non si, Winifred? Emparedados con paus chineses? Absurdo! Ah! Meu Deus, que és ti? Un pirata, madame. Ninguén parece estar a pasalo ben. Porque os piratas non teñen que ver coas festas do té. Pero Ian dixo que era o que querían. Xa sei. É que ninguén actúa como un pirata. Ese é o problema. Rápido, dille aos piratas que temos que falar. Hora da festa do té. Pousa esa cunca e loita como un home. Entrégame o teu tesouro. Oh, sí, claro, agora mesmo. Papá, chega xusto a tempo. Vai ali e actúa como un pirata. Olivia, estás ben segura de que isto é o que queren estas señoras? Agarda un segundo. Ei, Francine! Faino! Dámote un tesouro! Non teño tesouro ningún, xa cho dixen. Oxalá mamá puidese ver isto. Ah, Olivia, tiven un soño moi divertido. Nel organizabas unha festa do té no club de señoras. Non foi un soño. Ven aquí, fedella bunideira! Ar! Vento nas velas! És ti a organizadora da festa e temos que falar sobre o asunto. Entrégame o Sí, tesouro. as miñas desculpas. Os piratas debían estar noutra festa de aniversario de nenos, pero accidentalmente mesturáronse nesta... Os piratas eran para a festa de Otto e Óscar. Vos non vos preocupedes. Estas festas do té adoitan ser terriblemente aborrecidas. E esta é... divertida. A nos encantan nosos piratas, sobre todo a Winifred. Voute levar á plataforma Tens que de probar o saltar. barco hinchable. Estás mellor, cariño. Arr. Deberías estar no barco hinchable. Oh. Wow. Mamá, déixame acucharte. Está ben, xa me sinto mellor. Aínda son a túa asistente por hoxe. E fuches unha boa asistente. De feito, a señora Berkshire estaba tan contenta coa festa que me deu isto para ti. É perfecto. Perfecta és ti. Estou moi orgullosa de ti, miña pitiña. E eu de ti, mamá. Boas noites. Que soñes lindo. Soñar? Non podo ir dormir aínda. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Por que non dormes aquí esta noite?